Damos comezo, entón, se xa estamos a seguir, ao mediodía, a sesión plenaria e o primeiro punto do mediodía, que a ratificación se procede da urxencia da sesión. A eminencia, bueno, estaba a proposta da alcaldía que teñen aí, pero para explicarlo con brevidade, temos o pos inmediatamente que un pleno vai convocar para aprobar, que teníamos a reunión outro día de portavoces. Hai unha... temos unhas facturas revisando, que saben que no pos, no pago por proveedores, hai as facturas de antes do 30 de xuño, teñen que entrar, hai que pagalas e metelas na chega esa de 40 e algo mil euros que está super raquítica, e se temos a posibilidade de non facelo, pois ganamos en obra. E con todo iso que se fixo foi revisar, non sei se recordan que se trouxo a pleno un proceso judicial no que estábamos con Unión Fenosa, que tiñamos moitísimas facturas que teño traído aquí ao pleno, e entre elas estaban esas que eran do 15, 16 e 17 que se volveron a facturar outra vez no 2019. Entón, revisáronse todas, porque hai outras moitas que non, pero esas corresponde pagalas, co cual é a relación que vai aí. E logo había unha obra que se fixo en La Cova, que había moitísimas pochancas por todo o interior da aldea, non se fixo toda a aldea, pero se fixo máis urgente, e non había, nese momento, na partida orzamentaria que correspondería, non había dotación. Agora, tiñamos dúas opcións, ou meter o pago a proveedores, ou mirar no orzamento se todavía en algún sitio quedaba algunha partida que estivese todavía dotada para facer a modificación de crédito e o REC. Atopouse e iso que se decidiu facer, modificar e logo o reconhecimento extrajudicial de crédito para non reducir máis o POS. Vale. Votamos a ratificación da urxencia da sesión. O punto número 2, a aprobación se procede do REC 10/2019. A proposta da alcaldía é que non fixese... porque non fixese aquí a... Vale, perfecto. Gracias. O acordo plenario sería: primeiro, aprobar, dispor, recoñecer as obrigas por recoñecemento extrajudicial de créditos dos anteriores documentos justificativos do gasto. Segundo, ordenar o pago dos justificantes de gastos relacionados segundo as disposicións da Tesorería. Terceiro, dar conta do presente acordo á intervención Tesorería e Departamento Contable para a súa tramitación a efectos oportunos. Comentarios? Votos a favor da aprobación? Sí, vale, aquí non me leí, é porque conseguí. Vale, pois moitas gracias. Só me teño que dicir unha cousa, que se tardou porque desde que chega a revisar todas esas facturas unha a unha, non sei se saben como veñen, pero creo que les mostraréis aquí, ven unha letra moi pequeniña, son entre todos os centos das outras que había, era buscar esas que volveron a mandarnos, que non fai tanto que as mandaron, non sei que día exacto, pero non fai moito. O sea que quedan pendientes, ainda? Non, as pagamos agora. As outras temos que esperar o proceso. Ainda quedan facturas pendientes. Está no proceso judicial. A nós unhas nos consta que xa estaban pagadas, outros que non correspondían, e logo neso que xa comentara daquela o que fixeron a veces é que ya devolvíamos por unhas razóns, dicíndolle por isto, e volvíanas, non volvían a mandala por faces. Entón, se devolvemos unha factura facendo unhas indicacións de o que teñen que corregir e non volven a mandala, ou non corrixen o que se lle manda, estamos sempre na mesma situación. As que consideramos que xa estaban pagadas están dentro do proceso e temos que esperar que resolva os vídeos, non podemos... Pero esos están, xa o POS contempla, que aparte literalmente, que se están en algún proceso judicial ou pendientes de alguna, pois que esas que non hai que incluílas. Vale. Pois nada, boas noites e moitas grazas.